Que tal, señoras e señores, amigos todos dos rallies? Pois vexan que fermosísimo día fai hoxe en Asturias para este último treito, non? Do Rally Princesa de Asturias 2024, nada que ver co que aconteceu pola mañá e sobre todo no día de onte con moitas incidencias neste primeiro dos dous rallies que se van disputar en Asturias e a verdade, antes de que comece este último treito, con moitas cousas que contar e, bueno, pois cunha xeral que vemos aí a clasificación, despois faremos con David Vázquez que está aquí tamén os números, porque claro, hai que descontar, hai que quitar, bueno, hai que facer números para unha clasificación onde aínda temos, non puido disputar este rally aí Javier Pardo, o galego que cuarto, e tamén falaremos un pouco de o que puido pasar, o que lle pasa a Iván Ares de momento aínda no 10º lugar. De momento que nos deixa este rally e a Alejandro Cachón que vai líder, e salvo que lle pase calquera cousa, pois debería gañar porque sácalle 2 minutos a Efrén Llarena que corre agora con Hyundai e despois a Ruilova que tivo moitas incidencias, pero quizáis a loita, e sen o quizáis, debería estar para este segundo posto entre Llarena e Ruilova. Desgraciadamente, pois non temos aquí a Cohete porque, bueno, onte tivo un accidente, foise nunha curva e non podemos disfrutar da súa competencia, da súa conducción. Pero, bueno, imos comentar un pouquiño antes de que empece todo isto. Un dos nosos convidados, pois é un dos grandes copilotos que temos aquí en Galicia, David Vázquez, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, algo que decir de todo o que comentei, cal sería o teu titular deste rally? Bueno, un rally moi complicado. Onte foi o día super difícil, todos os tops do campeonato e do rally tuveron problemas. Uns con máis suerte, outros con menos. Cohete saliu 2 veces, e na segunda o que ben dixeche se tuvo que abandonar. Bueno, abandonou, decidiu o equipo abandonar. Pero bueno, Ruilova e Cachón tamén tuveron os seus sustos, con un pouco máis de suerte. E Efrén pinchou onte, bueno, e hoxe... Sí, tamén. Claro, e hoxe pinchou tamén agora no tramo anterior Ruilova, que estaba aí pelexando o rally con... Estaba a 15 segundos, máis ou menos, sí, tiña tiro un pouquiño a... E agora o que lle queda é pelexar polo segundo puesto, que están xusto a 8 segundos, Efrén e el, e foi xusto que lle meteu antes Ruilova e Efrén, o sea que vai estar emocionante este segundo puesto. Vai estar emocionante porque Rodrigo Pérez, boa tarde. Boa tarde. Non é o mesmo, tal como está a clasificación e o que quedar segundo que terceiro. Agora mesmo son 3 puntiños máis dentro da xeral do campeonato, un campeonato que se está decidindo case por puntos, por eso a importancia tamén dos TC Plus e a importancia tamén dos outsider. Falaba tamén eu dun outsider neste rally como é Manuel Mora, o líder do campeonato regional asturiano, Asturias, que estaba loitando polo podio, incluso foi o mellor no shakedown na xornada de onte, e que tamén era outro dos abandonos ilustres na xornada de hoxe, cando, como dicíamos, estaba loitando por esa terceira posición. Ben dis, Alfonso, realmente o que hai agora mesmo na loita ese segundo posto entre Llarena e un Ruilova que dicía no anterior parón, xusto no parque de asistencia, que xa se conformaba co segundo posto, que agora pois había que mirar polo campeonato, pero semella que non dixo moita verdade, porque no primeiro dos treitos deste último bucle quitoulle 5 segundos a Cachón. É dicir, chegaba aos 2 últimos treitos con 10 segundos, atacando. Non sei se o Picazo puido ser por atacar ou non, pero ao final, pois eso, saíulle mal a cousa a un Ruilova que era un dos 3 tenores asturianos que están loitando polo campeonato, que se quedou en 2, e ollo, que aquí un abandono este ano, pois, pode pecar moito, Porque, bueno, quedámonos tamén con ese titular, David, antes das carreiras de Cohete, de prefiro ser... eu non quero ser segundo, prefiro velo desde o hospital a velo desde fora. Bueno, xa coñecemos os seus excesos verbais, pero eu non sei se algo tivo que ver, que iba como con demasiada presión para ese accidente. Certo é que a pista estaba moi perigosa, onte moi esvaradiza, mollada,
pero non sei se se vai a forza a veces a cohete un pouquiño, non? Pola boca. Eu creo que, bueno, que xa tuveron unha saída de vía antes e entonces a maioría dos pilotos o que fan, perdín ese tempo nesta salida, vou non intentar recuperar. E iso suele ser un error, porque intentar recuperar eso no seguinte tramo é unha cousa moi difícil. E, bueno, conlevou ao final a unha saída peor aínda de vía. E, bueno, creo que el xoga moito coa psicología e quería facerlle a psicología, me imagino, a Rui Lobo e a Cachón, pero, bueno, este xa conocen tamén a José Antonio, a cohete, e non lles entraron ao xogo, claro, a trapo. Bueno, e outra ausencia, desgraciadamente, imos, bueno, con todo respeto e todo cariño a falar un momentiño de Iván Ares, non? Que, bueno, o primeiro é a saúde, o primeiro é coidarse, o primeiro estar ben, e desde aquí, se nos está vendo, mandamos unha aperta, un saúdo moi grande, que canto antes poida estar nas pistas outra vez, pero, bueno, unha mágoa non poder seguir, aínda que a temporada non estaba sendo Rodri a mellor. Ademais de todo o que pode pasar pola cabeza dunha persoa, sexa deportista ou non, xa incluso nos comentaba aquí cando visitou o Enxogo Todo Motor, trata de arrancalo, xa estaba un pouco desanimado, xa dicía, eu non sei se aguantarei todo o tempo, porque o das todo, deixas toda a vida e ao final non saen resultados. Eu creo que un paso moi valente o que deu, así que dende aquí lle dou pois a noraboa, porque tamén é un exemplo, xa sabemos que o motor e os rallies é case o deporte rei en Galicia, e tamén é unha mensaxe moi boa para toda esa poboación, para todos esos rapaces que temos que estar ben aquí mentalmente. Creo que é moi valiente o que fixo dende aquí, personalmente, pois desexarle todo o mellor, e que ademais de que neste treito demostrouse que non está só, que ten moitos copilotos ao seu lado, sabemos que vai facelo scratch. Bueno, David, ti que o coñeces personalmente, corriches con el, que o coñeces moi ben, pois... Eu, bueno, falo con el moi a menudo e darlle moitísimo ánimo, que eu sei que el, nada, que en breve estará xa reparado por completo e listo para volver a atacar con máis ganas que nunca. E o que queremos é velo sonreír e disfrutar dos rallies, que isto sin disfrutar tampouco non ten sentido ningún. Exactamente, pois eso, o que dicíamos, moito ánimo, pa diante, vémonos pronto, pois aquí nos platós e sobre todo nas pistas, que onde mellor o fai Iván. Ben, estamos buscando campeón do supercampeonato, mentras non empeza, pois bueno, o que sí que temos sorpresa en Galicia coa victoria de Víctor Senra, ¿no? De campeón este ano que, bueno, non... Sorpresa. Ninguén agardaba un pouco, non? Creo que hai 3 ou 4 casas de apostas que foron o pique, sí. Houve alguén que arriscou, non hai palabras xa. É dicir, non hai palabras cando lle posa el un micro no parque pechado, hai poucas palabras para sacarlle máis de 2 minutos, xa é un éxito. É que dicir, gaña con calquera montura, eso é certo, e que siga, o importante é que siga, e tamén é que siga disfrutando, máis alá de máis polémicas ou non, máis piques ou non, que tamén o deporte ten esas cousas. Noraboa a él, noraboa a Alberto Meira, que gañou o supercampeonato, R5 nesa súa categoría. Bueno, e a David, que tamén, bueno, un pouquiño é teu. Este ano moi pouquiño, só unha carreira, o Rally de Pontevedra. Pero pasei moi ben, porque salimos nun Skoda e en verdade sí que botamos carreras de verdade, e volveu a demostrar Víctor que non só é o coche, que tamén... Non era World Rally Car neste caso. Que tamén o piloto... Bueno, aquí estades vendo a... Bueno, sí, xa comenzou o rally, o que pasa que, bueno, sí, comenzamos cos favoritos. E comenzamos, lembramos, con orde inverso, pero ademais non orde inverso exacto, porque non é 19º, 8º e así é do primeiro. Creo que 19º, 8º, e chega un momento en que fan un cambio, sobre todo para que cheguen na súa orde case de podio a ese final. Sí, en teoría é como vai a clasificación general hasta ese momento, non como saliron pola mañá, que pola mañá salen según a clasificación de onte. Como vedes este tramo, o de Anera, se o conozco ben, porque a verdad que se corre todos os anos no Princesa, e é moi diferente, fijadevos, ao resto do que é o Rally Princesa, porque é moi visto, o sea, parece moi visto. É descuberto, pero o problema é que isto é como unha montaña rusa, é todo un sube baixa, son todos rasantes, super complicados, moi difíciles, e por encima parece que, claro, cando asomas a un rasante e vas trazar a curva, parece que ves campo, que é todo limpio, e a veces botaste a ceñir nun deses rasantes e topaste con moitas arquetas que hai escondidas, e por aí veñen a maioría dos pinchazos que fomos vendo neste tramo e durante o rally. E que onte os pilotos, incluso hoxe noutros dos treitos, queixábanse moito pois de que, sí, hoxe non chovía, pero que na zona boscosa as zonas sucias estaban pois moi deslizantes, e incluso era peor que onte sabían que había que montar mollado, pero hoxe era complicado. Este, en cambio, como ben dis, David, é longo, ten moitas variacións, é pouca zona boscosa, e como ben dis, incluso se ve no
perfil parece unha etapa montañosa do Tour de Francia, arriba abaixo, arriba abaixo, arriba abaixo. Aí onde deixamos de ver Esteban Ora, entra nunha zona boscosa, super estreita, super bonita, moi reta, con moitos rasantes que acaban nun salto precioso. Precioso, sí. Hai que decir que, bueno, o ano pasado foi mixto, non? Era terra asfalto, este ano só asfalto. Isto cambia moito, non, David? Ou non tanto? Sí, sí, moitísimo, claro, porque sabes que hai... O custo do rally. Claro, eu creo que está ben sobre todo eso. O custo do rally, bueno, creo que foi además como un experimento que a Federación lle dou permiso para facelo porque eso non estaba contemplado que se pudera facer, e entón foi como un experimento e ao final, bueno, decidiron que se quedaban mellor solo co asfalto. Mellor co asfalto, porque, bueno, moitos pilotos non estaban moi de acordo. De todos modos, este ano, bueno, ainda nos quedan, solo hubo un rally de terra e ainda nos quedan outros dous. Os dous últimos, ademais, non? O Rally de Cataluña e o de Pozo Blanco. O asfalto acaba xa na seguinte cita, que sería de Llanes. Así que vai se decidir o supercampeonato na terra. Aquí temos, bueno, a José Álvarez e Diego Álvarez, que en principio, bueno, van ganar se non teñen ningún problema a Copa Hyundai. E que de representantes gallegos temos a Adrián Vázquez con Melisa de copiloto, que van en quinto lugar. Sí, van en quinto lugar. O bon nesta categoría era que Arnau Bartes, o segundo clasificado que estaba a un punto, perdeu un posto no penúltimo treito, marchaba segundo e agora vai terceiro. Aquí nestas copas monomarca, onde cada puntiño tamén conta, pois é importante. Nun rally no que Adrián non estaba tendo tampouco moita sorte. Tampouco Alejandro Medín, que era o piloto da Ferrolterra, outro dos nosos representantes, dos poucos representantes nese Princesa de Asturias, que parece mentira, está aí o carón e tiñamos poucos. Está tamén correndo, por certo, Suso Ferreiro na categoría de históricos. O que vemos son, bueno, corren en casa, nunca mellor dito, pero realmente os pilotos asturianos nas últimas temporadas é unha canteira impresionante, non, David? Non? Inesgotable de... Viña, claro, cando viña pa aquí, viña pensando nunha, bueno, claro, que en verdad que isto creo que tamén a Federación Asturiana que está facendo ben. E a min gustaríame que, por exemplo, que esta Copa que é moi económica, bueno, dentro do que é automobilismo, a Hyundai, estaría moi ben que cada federación autonómica sacara un piloto elixindo de alguma maneira, ou ben cunha Copa previa aquí ou que sea, e salieran con Hyundai despois o nacional, un de cada comunidade autónoma. Sería unha Copa moi entretenida, porque aparte sería como un pique entre comunidades e todo. Unha especie de medir o nivel que pode haber dentro das diferentes comunidades. E despois que o apoio oficial de Hyundai que puderan dar un paso máis e probar un R5, porque, bueno, hai que buscar xovenes promesas ao final. Adrián é un rapaz moi noviño e daría que dar un paso para diante, pudera con apoio fuerte. Temos ese gran exemplo do gañador en Galicia, gaña todas as copas habidas e por haber, o Dani Verdomás, o Coruñés, que despois sempre falta pois ese apoio, non? Ese empuxe para dar o salto. Falta das marcas, fai falta das federacións, e tamén fai falta quizáis dos mecenas, non? Asturias ten mecenas tamén, non só a federación, senón hai xente que, pois, o propio Daniel Alonso, que aposta polos mozos. E, oye, pois, aquí, a que nos este coitando tamén, pois eso, que é un gran escaparate para aqueles empresarios que queran facer gran publicidade. É que non podemos olvidarnos que Daniel Alonso doulle apoio antes a Ruilova e a Cachón. Saliron tamén gracias ao apoio de Daniel, o sea, a federación, mas Daniel Alonso que dar as gracias sempre. Aquí temos a Gil Membrado, 16 anos. Este é unha película para entrenar porque, bueno, leo moi ben con Jandrín, que vai de copiloto, e entrenar teñen unha Fiat Múltipla que ten tres asientos diante. Entonces Gil como non pode conducir, vai no medio, conduce outra persona e Jandrín de copiloto. Sí. Bueno, hai máis casos por aí, bueno, curiosos neste. Sí, este é curioso. Neste sentido. Bueno, vai sétimo na xeral, bueno, evidentemente moi distanciado e bueno, a ver se chegan os primeiros. No primeiro treito foi un 9 minutos 12 segundos o mellor dos tempos e bueno, nada que ver, a verdade, a meteoroloxía coa que vimos onte, que bueno, non se pode ofrecer, pero seguro que todos os aficionados ao mundo dos rallies entre as redes e demais puideron ver pois os sustos, David, que tiveron prácticamente, por lo menos os de arriba todos, non? Todo o mundo, hai un de Cachón e outro de Ruilova no mesma curva, que é increíble, o sea, aí estuvo suerte con eles porque podía, o sea, saliron problemas, pero puderon haber quedado ali, o sea, estaba moi difícil, onte era un rally moi complicado, xa as pistas, xa as carreteras asturianas de por sí, un asfalto moi pulido que patina moitísimo, pois en mollado que non nos facemos ninguna idea. Aquí tedes, bueno, un dos poucos pilotos que están salindo con Ford en España e estáis intentando potenciar a marca. Están aquí, bueno, está Amora, que abandonou na primeira pasada, e Gil, que, bueno, é o que queda ahora representando a marca, a Ford.
teoría, bueno, el está sponsorizado xa por Red Bull e é unha xoven promesa en España, mas no Mundial, o sea, 16 aniños está aí cun R5. Por certo, antes de que empecen a sair os grandes protagonistas, mandarlle de aquí toda a forza do mundo a Dani Sordo e a Cándido Carrera, o noso copiloto, que estaban liderando esta mañá o Rally de Grecia, o Rally Acrópolis. Un pinchazo e un pequeno golpe na parte traseira do seu Hyundai facíalles perder 30 segundos. Eu creo que iba a haber ordes de equipo e ia a pasar Neuville na xornada de mañá. Aí sí que hai ordes de equipo. Aí, evidentemente, ia a pasar Neuville a Dani Sordo, pero bueno, perdeu eses 40 segundos. Agora mesmo, a falta dun treito na xornada de hoxe, Dani e Cándido están segundos a 52 segundos e medio e teñen que aguantar ese segundo posto co Gran Ogier, que está a un 19. Eu creo que son quen e sería un regreso mundial espectacular para os nosos. Nas carreras que estiveron, a verdade que renderon un nivel altísimo. E que case van cada 3 carreiras, 2 acaban en podio. Temos a José Luis Peláez, Sí. que está un pouco, bueno, onte non se encontraba moi ben nin cos reglajes, nin consigo mismo, que tiña un proceso gripal e que non se topaba moi cómodo nin co seu corpo nin co seu coche. Inda que onte creo que, bueno, os reglajes onte creo que non eran o problema, que todo o mundo tiña problemas, onte todo o mundo tiña problemas cos reglajes. Sí, pero cando estás enfermo, entendo que se as condicións están malas e ti non estás ben físicamente, claro, eso ten que notarse moitísimo, non? Na maneira de conducir, non sei se estás menos concentrado, se tes máis medo, non sei. Eu, por exemplo, bueno, ese un proceso gripal, dixo que tiña fiebre todo, a min a fiebre afectame moitísimo, eu estaría fatal aí sentado, e el non sei como é capaz, bueno, xa lle pasou a Cajiao. A Jorge Cajiao no Rías. Aquí no Rías, claro. Que iba fatal. É que en serio, despois estiveches con el. Eu vino despois a través das imaxes e non reflicte a imaxe tal como está. Estaba morto, pero morto. Porque despois non falamos, hai que sumar, aínda que, bueno, parece que a temperatura non é moi alta, pero a temperatura xa interior do coche, entre o mono, o casco, etcétera, ainda é moito máis agobiante. Iso chegouse a medir en algún rally de Ourense, deses de calor de verdad, cando corríamos o cañón do Sil, dentro dos coches, bueno, sabedes que non levamos ventanillas comuns, son de metacrilato e levan unha ventanilla de corredera que non é nada, o aire pasa de largo, non entra. E chegouse a medir hasta 50 e pico grados dentro do coche. Iso é como unha sauna. E ti como mono, ca roupa ignífuga, cando todo o mundo está en camiseta e bermudas, ti abrigado hasta arriba, sí. Algo horrible. E por riba, se tes fiebre, non se quero contar. Claro, de eso falábamos, porque sí que é certo que a verdade que tivo moito mérito aí Cajiao finalizando o rally, pero bueno. E finalizando no top 5, Sí. É dicir, que non é que finalizase 15º ou 18º, que tamén estaría moi ben, Sí. Que son todos heróis, leven a montura que leven e todos teñen a súa valía, que hai que chegar á meta, e nunca mellor dito, neste rally onde tantos abandonos houbo. E temos a Javi Villa, sí. Fenómeno en montaña. Mítico da montaña, sí. E este ano está correndo a Copa Toyota, e como aquí non había Copa Toyota, decidiuse a salir nun Toyota N5 do preparador RMC para probar un tracción 4 e, bueno, con vista, bueno, tracción 4 sei da Copa, pero, bueno, un pouco máis de potente para, supoño, con vistas. E superando algún Rally 2, Sí. O sea, con N5 en teoría un vehículo inferior, pois demostrando que é moi rápido, evidentemente. É moito mérito de Javi, porque esta xente que ven a montaña, en verdad, son xente que están acostumbrados a conocerse o tramo de memoria perfectamente e chegar a plantearse esta outra modalidade de casi parecida, pero non é diferente. Non é o mesmo facer 4 veces o mesmo treito ou 6 que facer 2 veces 7 treitos. Que vaya un home aquí rompéndoche a cabeza, explicándoche bum a outra curva, claro, é a diferencia e que el adaptouse rápido a isto. E sobre todo entendo que como van ao límite na montaña, porque vas ao límite, vas a milésima, aquí é máis doado cometer erros. Moito máis fácil. Porque non tes tan memorizado ese treito e vas tamén ao límite, porque a tua condición entendo que está acostumada a iso. E ti na montaña por exemplo, se hai 40 curvas, sabes que a sexta e a sétima están sucias e aquí tes que ir improvisando, porque non sabes que che pode pasar. Claro, ti entras nunha curva larga limpia e ao final está sucia e esa pericia do piloto ten que liberar a situación, porque non hai... Os de arriba salen como Brier, que son, bueno, en verdad son... Para Cachón é un conocido noso, Sergio Vallejo. Está Sergio Vallejo aí, efectivamente. E o que pasan é como unha hora antes que as notas fotocopiadas do copiloto e o que che van anotando como vai cambiando o tramo que tiñas ti anotado. Si está máis sucia. Modifícase moito. Un rally como este, moito. Sí. Porque entrenaron húmedo, pero non tan mollado e ainda non estaba sucio das ceñidas. Entón, claro, xa o Brier ten que ir anotando. Se ti sales de... Bueno, o ideal neste rally é salir primeiro, porque te topas a carretera tal
coa chamando Nimpa, Ubrier. sí. Claro. Pero se ti sales de sexto, o Ubrier do coche número 6 ten que ir intuindo onde se vai meter o 1 ou 2 e onde vai estar sucio. Onde van Onde va a a sacar, claro. Sacar barro, todo eso. Claro. O traballo dos Ubriers é moi importante. En un rally como eu nunca había corrido en Monte Carlo, e como Monte Carlo alucinaba. Anotacións ali que me cambiaban as notas por completo. Aquelo, tío, isto non se parece nada ao que traía da casa. E o Ubrier vai máis ou menos rápido ou vai a unha velocidade que lle dé tempo a, bueno, Normalmente van moi despacio, 40, 50, porque se paran en moitas curvas, incluso para ver as teñidas de parado, para ver canto te podes meter, se hai algunha pedra que está empezando a salir, se hai algunha tajea escondida que ti non biches. O traballo dun Ubrier ben feito é complicado. Eu nunca fun de Ubrier, nin creo que me guste, porque me parece moita responsabilidade. Sí, non? Sí, moita. máis que a que tes como copiloto. Sí. Bueno, aquí estou acostumbrado, non... Bueno, pasa que alguén como, bueno, Sergio Vallejo, pois, xa é... Claro. son palabras Seguramente maiores. que será máis doado, non? Entendo, a experiencia non é o mesmo que saia un rapaz de 23 anos, 25, facendo Ubrier, que Sergio que xa ten os teus anos. Eu lembro nun rally de Ourense hai uns anos, el viña de comentarista noso e fixemos antes o treito pois a esa velocidade e nos iba a explicar, a verdade que foi impresionante, iba explicándonos perfectamente como iba a ser a trazada, marcha, velocidade, bueno. É que en verdade é complicado, porque ti unha vez que entrenas, bueno, sabes que os entrenos para os pilotos no Campeonato de España están limitados a 80 km por hora, solo 2 pasadas, e ti ves a 80 km por hora, e ves chegando a unha zona, por exemplo, como esa frenada ou que sea, non ti imaginas que vas a chegar a 180, tens que botar a imaginación de que aquí vou a chegar a 180, como vou pasar por aquí, sabes, Claro. que é complicado o tema, o sea, cando eu vexo por os rapaces que empezan a correr e que me chaman para botarlle unha man ou eso, pero como sabes eso? Eso, claro, a experiencia vai cho dando, porque non hai outra maneira, eso non é difícil. Sí, claro, esos son kilómetros e anos. Bueno, este pois copiloto estamos conocémolo, cos grandes. Sí, no, este copiloto debe falar galego, creo, Algo fala, Pintor, sí. Sí. Bueno, Pintor ganou o Rally Princesa dúas veces, o sea que xa é conocedor con Iván. Con Iván, correcto. Iván foi. Sí, e agora aquí sale con Alberto Ordóñez, que é o que ten o título do ano pasado do Campeonato de Asturias. E, bueno, facendo a verdad que ben, moi ben. Ahora, nada, os seguintes xa son os grandes, despois de Alberto. E haberá que ir vendo se está na progresión de poder recuperar ese segundo posto Ruilova con Efrén. Non quería, el xa digo, no parón do mediodía non estaba moi a gusto riscando, polo menos era o que verbalizaba. Pero agora entendo, vai a riscar ou non? Son 3 puntos. Sí. Sí? Eu creo que sí. E 8 segundos. E sabe que yo sacou, como dicías tamén, na primeira pasada. É que na primeira pasada, xusto, Ruilova lle meteu a Efrén 8 segundos. E o que lle ten que volver a meter agora. O que pasa é que Efrén agora tamén vai apurar máis. Efrén, de cara ao campeonato dalle un pouco igual, pero sí de cara á marca. Sí. A marca vai... E a él mismo. Sí. É que son ou sodes moitos pilotos e copilotos e poucas culturas. Claro, e el vende tamén de competir no Campeonato de Europa e ten que demostrar que é un campeón de Europa, que ganou un Campeonato de Europa. O que iba a decir Efrén tamén, esa era levan unhas temporadas sensacionais tamén. Sí, este ano están facendo moi ben outra vez. Sí. En Roma fixeron un rally maravilloso. E eu creo que, bueno, pero Ruilova é o que lle queda agora. Claro. Ten que descartar o resultado de Ourense, non lle queda máis por descartar, aquí ten que coller os máximos puntos posibles. Ten que salir a por todas. É que o único que non ten aínda ningún rally descartable é precisamente Cachón, que é o líder do... Sí, e a máxima ventaxe que ten ahora mismo non son os puntos, en verdad son eso. O descarte. Pero que curiosa esta cousa, porque semella que incluso o propio Ruilova daba como gran favorito, como que collía unha diferencia xa grande gañando este rally, porque non fallou nunca, pero precisamente o de non fallar nunca agora mesmo Valle descartar un terceiro. é a rémora agora mesmo. Bueno, pero... É o as que ten na manga, pero a vez tamén pode ser non a súa sepultura, pero sí esa cousa que o faga confiarse. Pero é o máis, está demostrando que é o máis regular, absolutamente, de todos. Sí, e o coche que a principio de ano Toyota que era, como iba a funcionar o Toyota. Sí, veuse que en Monte Carlo incluso salía Stéphane Lefebvre, que é un piloto de verdad con tablas que conoce o rally de Monte Carlo e que non estaba dado estado nos tempos, todo o mundo dicíamos, wow, Toyota non está á altura. E ao final, bueno, foron evolucionando e aquí o tedes que encantaríame probalo. Si estamos vindo desde Toyota. Escoite. Bueno, pois queda pouco polo que estamos vendo na realización, pois o que vemos son os primeiros kilómetros, por decir así, e bueno, aí está. Pois aí temos a
Diego Ruilova, que terá que dalo todo. A ver, pues aquí podemos especular moito, pero hai que esperar. O Praviano que buscaba a súa primeira victoria no Rally Princesa de Asturias, que é algo que tamén ten moito desexo, tentouno, pero pois ese picazo Alonsono, e agora hai que ir buscando o maior número de puntos posibles. En principio, se nada acontece, Cachón sumará o seu segundo Rally Princesa de Asturias. Son 2 minutos de vantaxe, isto só lle pode quitar unha picada, un accidente que non... E unha picada cambiando a roda lento. O sea, se te apuras moito ainda. Sí. Onte foi hoxe pola mañán. Tanak cambiou un minuto 30 desde a tao a tao. Desde a tao a tao. Era o que lideraba o rally e finalmente algunhas veces calculades, non? Onde pinchades e se perdedes máis baixando ou indo coa roda pinchada, dependendo do nivel. Nos hai Ruilova agora. Aí sale. A ver que isto... Ten un golpe na parte dianteira esquerda, debeu ser da picada dunha desas saídas. Seguro que é da picada, porque eso cando pinchas a roda vai se desarmando e as propias fibras van rompendo as aletas, as fibras da roda. Sí. Nada, eso é fibra da roda, mentre non che rompa un latiguillo, vai todo ben. Ahora xa non debería ter problema. Bueno, David, como ves? Porque claro, nos desde fora a veces sempre nos parece que van más rápido, sí. Van rápido, pero bueno, ti que... Mas a verás, é que desde fora todos van a ir ao mismo ritmo. Supoño que Cachón será un pouco inteligente, en verdad, inteligente levantará. Pero bueno. Levantará inteligente, pero despois vas vendo intermedios e como moito vai perdendo medio segundo. Sí. Bueno, a veces non sei se é peor andar aí moi conservador porque non é o ritmo que doitas sempre din, sempre din, cando levantas o pé, cando máis risco tes de sair, claro. Porque perdes a concentración. Aproveitando a carretera a tope, fijadevos no cruce aquel de dereitas, entrou, que se fixo falta a carretera, saleu casi por fora da carretera. Certo, polo de agora, o máis rápido foi Peláez, José Luis Peláez, por diante de Gil Membrado e de Esteban Ballín. Pois aí estamos, bueno, entramos aí donde vemos bastante xente, ainda que non tanta como agardábamos, non? E iso que o día, a verdade, invita... Non queremos mandar, a nos non nos influe, pero bueno, que hoxe hai un Sporting Oviedo tamén, o Oviedo Sporting, non? E cuidado, que son Asturias, son palabras maiores, Pero ademais, que os treitos este ano, ademais, fixeime que estaban tamén moi preto de Oviedo, incluso moi fáciles para que a xente, por menos das cidades, non? Que evidentemente a afección está en todos os lugares, pero estaban como moi accesibles, así que sí que chama atención, quizás. O tempo onte tamén tampouco acompañou. Non acompañaba para nada. Temos a Efrén, Sara, sí. Teñen que salir a dalo todo. Eles que pensaban xa terceiros, tranquilos. Sí. Mira como cambian as cousas. Claro, porque dirían, bueno, pues terceiros, fenomenal, co Hyundai, acabamos de empezar, pero claro, ahora algo de presión, un pouquiño tes, porque tes o segundo posto aí. E para o que decías ti, David, para a marca... E a cara que che queda. Claro. Como a que nos quedou a nos en Monte Carlo, igual. Chegas arriba e che levantan o rally no último tramo. E aquí igual, levantas un segundo e ti non queres, o sea... Sí. O sea que por ahora vai ganando Efrén, o sea que ten os 8 segundos ao seu favor. Claro. Estará máis tranquilo que Ruilova, que ten que recortarllos. E el di que seguramente con facer caso mesmo que na primeira pasada, que xa lle chegaría, quizáis. Pero bueno, hai que correlo. Hai que correlo. Lembremos, é un treito de 15 kilómetros. Un treito moi complicado. Ruilova no primeiro intermedio, que está a 3 km 800, iba a 7,6 máis rápido que Peláez, que non é referencia, pero bueno, a ver no 3.800 como vai con eles. Podemos escoitar a Sara. Para derecha 9, no cortar, para izquierda 9 menos ya, sal derecha 10 para 30, frenar izquierda 9 ya, poco ras, para 50 y ojo, frenar mucho derecha 5, poco tarde, media y ras, derecha 5, poco tarde, media y ras, 120, izquierda 9, para ojo, frenar, chicán por derecha. Os chicáns artificiales que puxeron para reducir a velocidade. Sí? Ah, bueno, estas, sí. Izquierda 9, 60, frenar derecha, media. Bueno, sí, David, escoito a Sara con tranquilidade, a compenetración, bueno, evidentemente entre os dous é fantástica. E hai moitos pilotos que prefiren así. A mí, por exemplo, Pepe insiste que non quere casi que varíes o tono, que seas máis plano, sí, máis plano. Cosa que a mí me costa, que eu son unha persona de motivación. Abre a 9, para ojo, frenar mucho derecha 7 ya ras, para
para ojo izquierda 7 más media, dentro atención derecha 6 más media, mucho ras 30 y doble atención parar derecha 7, no cortar y pincha, dentro izquierda 5, 60, frenar derecha 6, larga mucho ras 150. Con mucho ras para eles, fíjate cortar. Eso te iba a preguntar, te de esos mesmos termos máis ou menos. Por exemplo, ras para moitos pilotos é un rasante. E cortar, pois é cortar ou pisar ou ceñir ou que sea. E para el ras é cortar. Fíjate, cada vez que di ras ou mucho ras, saca a roda fora da carretera. Derecha 9 menos tarde, larga en rasante, para ojo frenar izquierda 7 más ya, para 50 y frenar derecha 4 larga. Para atención cruce izquierda 2. A graduación sí que é o máis común, o sea, número máis alto, curva máis aberta e número máis baixo, curva máis cerrada. Fíjate, era unha 4 e é moi lentísima, moi cerrada. Y ojo rasante con derecha 10 frenando izquierda 8 más ya, poco sucia y poco rasante. Esa zona onde estaba entrando era o salto que ven ao final, sabes que se dicen que ten unha zona emboscada e que ao final se salta. A verdade, calamos porque No, para a xente de fora é moi sí. interesante, non? Escoitar aí, bueno, estas indicacións, non? E aí temos, pois, Alejandro Cachón, que se non pasa nada, con Borja Rozada serán os dous os gañadores deste Rally Princesa de Asturias 2024. Traía David antes esa estadística que vai ser o segundo rally gañado esta temporada por Cachón. Curiosamente, cantos levan cada un dos tres tenores? 2 cada un. Sí, sí. A cosa moi igualada. Máxima igualdade. Bueno, non sei onde estará Coeta agora vendo todo isto, pero debe estar fervendo. Acaba de sair o primeiro intermedio de Efrén, 2:18.900. É dicir, 2 segundos e medio. 2 e medio. 2 e medio. 3 kilómetros. E son 15. Son 15. 3 por 5, 15, 2 e medio. Ai, andan aí. 2 e medio por 5, ahora mesmo sacaríalle, sí? Si perdera esta, seguir esta progresión. E non se veía que fose con mal ritmo. De feito, non se viu ningún tipo de erro, ningún tipo de... A priori non se veía. Aí vai Cachón. Obviamente vos non tes ninguna posibilidade dentro do coche saber os tempos intermedios ni nada. No, o que facemos é con respecto á pasada anterior. Eu fago intermedios con respecto á pasada anterior. Nos cruces ou nun sitio que me dá tempo, fago por aquí pasamos no minuto 2:38 segundos e agora vimos no 2:35 e imos 3 mellor que no anterior. Vale. Do voso, non dos rivais. Claro, do noso, pero eu si sei que vou, se antes fixen o tempo e agora vou 3 mellor, vou moito mellor. Pero tampouco sei canto mellor vai o outro. Pois está Alejandro Cachón co seu Toyota con todo a favor para lograr este rally e todos expectantes a ver que pode pasar con ese segundo lugar. Pois acaba de facer Ruilova no segundo intermedio mellor tempo con 3:51, 11 segundos e medio mellor que o mellor tempo ese momento. Veremos canto lle saca nese momento a Efrén, se lle saca algo. Claro, o segundo punto intermedio está no 6.300, que é un poquinho menos da mitad do tramo. Lembremos que a parte final deste treito creo que é unha baixada moi longa en doble carril, non? Sí, Quizáis é a parte máis doada do treito. Ou non? Algúns pilotos costalle máis, porque ao verse tan ancho non teñen as referencias de como trazar ben as curvas. E perden máis tempo. Sí, e perden máis tempo e castigan máis as rodas. Aí pasa que, bueno, creo, polo que sei eu, que Ruilova nese terreno vai moi ben. Que é unha persona que mete moi pouco volante e castiga moi pouco as rodas. Bueno, pues veremos a ver, ainda non vimos a ningún piloto, non temos imaxes desa parte final. 11 e medio menos, 6,4, é dicir, 5 segundos e unha décima, máis ou menos. E non están na mitad. Sobre 5 segundos, está en progresión de roubarlle o segundo posto. Sí. E foi exacta, iba 2 e medio e ahora 5 e algo. Sí, sí. Vai, Sí. Foi con unha pisonadora. Pum, pum, pum. Así que, pois, minimizaría ese picazo. Sempre que tes unha cousa así, se pode recuperalo, se tes marxe para recuperalo, non que lle pasou quizáis a xa Coete, coa primeira saída xa tiña o rally non só perdido, Sí, bueno, senón tiña case complicadísimo chegar ao podio. Eran 6 minutos de os que perderan. Claro, con ese saída. podría, estando Mora, eu creo que podría chegar ao cuarto posto, quizáis. Que non estaría tan mal, despois de que tes un problema deses, tens que pensar en coller o máximo de puntos posibles, intentar ganar o TC Plus, ganar eses 3 e intentar levarte un cuarto puesto, un quinto estaría ben. O TC Plus, por certo, que levou Cachón, no anterior treito, Cachón, Ruilova e Efrén. Hai quen decide no caso de Coete, máis a marca, máis o piloto, hai que negociar, obviamente.
Eu creo que foron aí polo que pararon. Pregúntasme polo que pararon. Sí, sí, sí. Creo que foi o equipo, unha decisión de Equipo. equipo, porque, bueno, claro, non viron que habían lastimado a unha persona e que, bueno, que non tiña moito sentido seguir Sí, porque, tanto bueno, tempo perdido e todo eso. Non o comentamos antes, hubo unha persoa que, bueno, afortunadamente parece que non grave. viste gravedade, en principio que- non viste gravedade. É o mellor de todo isto, lógicamente. Bueno, pois estamos vendo aí Cachón, os dos mellores momentos. Cachón agora mesmo 10 segundos máis lento que... Home, sí. 10 segundos, non vai a arriscar. Hasta 2 nada. minutos, nada, Bueno, debería, claro que no. Sería un terriblemente dura de pato. Pero bueno, leva a Borja, que é un super experimentado e que vai parando nel seguro como... Claro. Tramo ser é difícil, a mí me parece un dos máis complicados do que fixese este tramo, moi difícil. É un tramo, hai parte que se fai unha subida, creo, É un rally sprint. un rally sprint, eso. Rally sprint Eso, rally sprint de llanera. Sí, exactamente. Correcto. Sí. Por eso Rui Loba decía que non se vía moi motivado neste tramo porque sabía que Cachón que conocía moi ben de correr no rally sprint. Claro, Rui Loba, que xa chegou, non? Ou non? Nova... Non me aparece ainda tan... Non. Ah, sí que chegou, sí. 8.57.8. 8.57, cuidado. 8.57.8. Ah, sí, correcto. Son 9.12 pola mañá, Cachón. Claro, e Era un... era o TC Plus, Era o TC Plus, O sea, 15 máis rápido. Sí, sí. Debeus ir metendo por todos os lados. Xa na imagen do cruce se vía que lle fixera falta Sí, toda sí. a carretera. Por eso digo que tempazo, no hay... No. A ver que falla Arena, pero todo pinta que va a ir ya en la segunda posición, Toda a pinta, sí. Mira, mira. 10 segundos, Vale. xa perde no terceiro intermedio, 10 no 10 terceiro. segundos. 10 e medio. Vale. Pues sí. 7-10 xustos levaba Rui Loba e 7-20 con 4 leva Efren. Claro. A ver, é difícil. É que estes tres están levando un ritmo que eles mesmos se fan cometer os erros posiblemente e tamén se fan ser tan rápidos. Pero fíjate que cando veo o RC a Canarias, Cachón pinchou e foi capaz de remontar e casi non ganou o rally de... Sí, sí, sí. Están a un nivel ahora mismo, campeonato, supercampeonato de Tremendo. España. O de increíble. esta temporada, bueno, levamos non lembro un nivel como a esta temporada. A ver, houbo aquel ano no que se decidiu todo no último treito entre Pepe e Coete nese último... Sí, pero que agora son tres. Claro, que claro. atopar dous xa é complicado, que teñan pero que agora son tres. Sí, sí. Que levan dúas victorias, que están case a décima, e que máis complicado. Eu creo que é unha temporada histórica, con tres marcas diferentes, tres pilotos asturianos para eles benvidos, o gallá fosen galegos, pero xa o tivemos noutros anos. Oye, Bueno, agora toca a eles. Todo chegará a ver que fai tamén Pardo a próxima temporada. Bueno, Chegou xa Efren a meta, 12. 12. Sí, 12. Sí, pues nada. Segundo Bueno, puesto para Rui Loba. Moi ben, por parte de Rui Loba e mellor para nós, que así se pon o campeonato ainda máis Máis apretadito. emocionante. Sí. Pois nada, imos esperar a que chegue Alejandro e poñeremos o punto final. Estamos vendo imaxes desa roda. Sí. Y- Bueno, así, según as contas que botei eu antes de vir, inda que parezca por puntos brutos que a cousa que está moi distanciado o Cachón, pois a verdad que descontando un resultado cada un, Cachón teria que descontar 30 puntos, un terceiro do Ourense, quedaríase con 170 puntos. Rui Loba descartaría un 14º do Ourense, que son 10 puntos, quedaríase con 165, e Coete descartaría este cero do Princesa 160, o sea que temos 170, 165 e 160. O sea, que sigue todo apretadísimo. Con Cachón podendo ter un mal rally, o resto ningún, Sí. pero ten que descartar, e lembramos, queda Llanes, outro na terra dos tres, e despois dúas de terra, que non sei a que lle pode a Coete, quizáis. Pois a primeira que hubo foi Lorca, ganou na Coete. Sí, Claro, é verdad. é dicir, Sí. a terra que tanto o Rally Rag de Cataluña como Pozo Blanco, en teoría podría ser favorecido Coete, pero Claro. que con estes dous... Quen sabe, que está cousa tan igualada que non Y se van sabe. moi presionados. O sea, Exacto. E Coete supoño que terá que relaxarse un pouco de cara a seguinte... Pois non ten tempo case Claro. porque Llanes ven... 15 días. agora. En nada, aí estaremos, por certo. 15 diñas.
Temos aí a Efrén, que, bueno, con todo, parabéns tamén, non? Porque quedar terceiro aquí con contratempo sí de todos, pero, bueno, aguantaron eles ahora aí a presión e podium. Claro, e cambiar de montura e todo De é complicado. claro. E seguramente non tuveron moito tempo de probar en condicións como as de onte, e onte estuveron salvando como puderon Sí. por aí as... Sí, porque hoxe, bueno, a xente que se incorpora, vemos todo que está moi ben, moi bo tempo, sol, un poquinho de vento, pero onte foi Era tremendo. patinaxe, era Sí. patinaxe. E vendo todos os que quedaron polo camiño, pois casi un rally de supervivencia, ten máis mérito todavía estar agora mesmo nese arco do triunfo que ten sempre a Federación situado na recta final dos treitos. Pois gran temporada, a mí Efrén tamén pareceme dos pilotos con a parte da conducción cunha cabeza xunto con Sara, unha parella fantástica e bueno, seguramente, bueno, tiñamos antes a dúbida, non? Si Efrén iba a seguir con Hyundai, eu pensei que polo que vin do contrato que iba a seguir ata o final, bueno, comprobaremoslo nas seguintes probas, pero é un luxo tamén telo, ojalá seguise tamén, non? Ojalá, sempre, cantos máis pilotos top arriba e monturas diferentes, mellor para o campeonato e mellor para os espectadores, claro. Sí, porque Efrén é dos que, digamos, pode meter polo medio, non? E ser decisivo en algún momento. Bueno, estamos esperando só para confirmar o triunfo, non? De Alejandro, aí temos a Sara, ben que sairá agora e o temos saudando. E bueno, pois Xa eso. chegou o Cachón, fixo Xa chegou. o quinto. Calma, con Fixo o tranquilidade. quinto, sí, claro. Con moita calma, claro. Sí. Perdeu como 35 con respecto a Ruilova. Fixo 20 segundos máis que na pasada das mañá. Era previsible. É o normal, lógicamente. Cachón, Ruilova, Arena, Ordóñez e Javi Villa. 4 asturianos Aí está. entre os 5 primeiros. O normal que esperábamos Claro. aquí. Bueno, pues nada, aquí temos que marchar. Disfrutamos deste rally e tamén gozaremos do seguinte tamén Asturias e cos tres tenores aí arriba. O galla que coa mesma, incluso máis emoción que tivemos neste rally Princesa Asturias. Así que David, que vaya moi ben cos proxectos, a ver se temos algunha nova esta semana e xa nos contas. Se non por Canarias, non? Todo ben. Efectivamente, ahora voume centrar no Campeonato Canario. Pues nada, ali terás bo tempo, ademais. Sí. E nada, Rodri, ti máis eu quedamos aquí. Pues, non está mal. Non pasa nada. Estamos aquí. E ti mañá coas motos, non? Sí, A ver, Sabes dicir o nome do circuito? Ainda non aprendín. De Turquía. Eso, Sí. de Turquía. De Turquía, sí. No, este de Turquía. Mañá. Pues nada, moitas gracias a todos. Vémonos no seguinte rally de Asturias con toda a emoción deste rally que gañou Alejandro Cachón. Boas tardes.